A conselleira do Mar, Rosa Quintana, xunto co conselleiro de Educación, Xesús Vázquez, e a conselleira de Sanidade, Pilar Farjas, participaron nos obradoiros do Colexio Público Fonte Díaz de Touro, Ponlle as pilas ao teu bocata. As actividades que inclúe a campaña dirixida aos alumnos galegos de primaria consisten na realización de bocadillos a base de conservas, de sardiña, mexilón e atún, combinados con outros ingredientes como leituga e pimento. E tamén unha explicación de contidos relativos aos valores nutritivos das conservas de produtos do mar. Estes bocadillos pois levan produtos do mar, mexillón, atún e sardiña fundamentalmente. É un proxecto no que tamén colaboramos directamente con ANFACO, a Asociación Nacional de Fabricantes de Conservas, e o empeño, como digo, é enseñarlle aos nenos que hai unha forma divertida de comer estes produtos do mar, que son unhos produtos que teñen unhos valores nutritivos extraordinarios, e eles disfrutan preparando os seus bocadillos, e esperemos que despois xa lles enseñen aos pais tamén unha nova fórmula de comer. Deste xeito, o que pretende a Consellería do Mar con esta campaña é achegar o mundo das conservas e os seus valores nutritivos aos nenos e nenas dunha forma amena e sinxela.